Segundo partido bueno, teño que facer unha valoración do que vin no campo, máis alá de, bueno, da rabia, un pouco a sensación mala de non ter ningún punto, pero eu hoxe vin un equipo que, bueno, pues que a mí me representa, que a mí me gustou, sobre todo no primeiro tempo, onde, bueno, encontrámonos con un gol en contra, un trallazo de Lexos que, bueno, fixe unha parábola imposible para Dani, deulle ventaxa horrorosa que bueno, que a soupo defender hasta o final, e nós o intentamos con bastante, entendo eu, bastante criterio, facendo bastantes cousas ben. E hai detalliños que, bueno, pues que ao final temos que pulir, pero a sensación é que chegando ao descanso eles estaban a pedir o tempo e nós daba a sensación que non queríamos que se acabase nunca ese primer tempo. Eso hai que tratar de manter ahora pues no día a día e que nos faga mellorar. No segundo tempo seguimos un pouco na mesma línea, refrescamos o equipo, xugamos un pouco máis precipitados posiblemente por as ansias de darlle a volta ao marcador. Sí que tuvemos acercamentos, merodeamos a área, pero faltounos ese punto de inspiración para conseguir ese tanto que nos dera al menos un punto que creo que merecemos. Quedámonos cunha sensación agridoce, posto que en liñas xerais considero que o equipo estuvo ben nun gran porcentaxe de minutos, sobre todo nesa primeira parte que tivemos diversas chegadas, que tivemos un bo xogo entrando por bandas, con unha ocasión ao pau, cun gol anulado. Fomos con un resultado adverso ao descanso, pero ca sensación de que podíamos levantar o encontro. Despois na segunda metade comezamos ca mesma idea, ca mesma proposta, quizás sin demasiadas chegadas. A medida que iban pasando os minutos, pois eles co resultado a favor, pois con esas perdas de tempo, fixeron que nos precipitáramos un pouco, que fóramos máis con corazón que con cabeza, pero témonos que quedar co positivo do equipo, que se veu un equipo mellor que na xornada pasada, e intentar pois mellorar as cousas que se viron boas e pulir as negativas, e intentar, se na seguinte xornada mellor que mellor, sacar os primeiros 3 puntos da tempada.